Ola, sabías que as plantas poden reproducirse de moitas formas? No tutorial de hoxe falaremos da reproducción sexual das plantas con flor. Comezamos! Xa sabemos que hai plantas con flores e plantas sen flores. En ambos os dous casos, a forma de reproducirse é diferente. Neste tutorial falaremos de como se reproducen as plantas con flor para obter novas plantas. Este proceso realízano as plantas en 4 fases. Primeira fase, polinización. Para que se produza, é imprescindible que haxa unha unión do gameto masculino, o pole, e o gameto feminino, o óvulo. Nas plantas hermafroditas, o pole e o óvulo prodúcense na mesma flor, mais poden ser feitos en diferentes momentos. Nas plantas con flores, masculinas e femininas, é preciso que o pole viase dunha flor dunha planta que só ten estames a outra que só ten pistilo. A polinización realízase grazas ao vento e aos insectos que fan de transporte para o pole dunha flor a outra que está distante no espazo. Segunda fase, fecundación. A fecundación prodúcese cando o pole transportado ao pistilo chega ao ovario uníndose así co óvulo. En resumo, ao xuntarse os gametos masculinos, pole, e o gameto feminino, óvulo, fórmase a semente. Olla. Terceira fase, crecemento da semente e do froito. Nesta fase, a vez que nace a semente, o pistilo medra ata converterse en froito. E sabes, as sementes quedan gardadas novamente no interior do froito. Coas sementes desenvolvidas, o froito acostuma a caer ao chan. Os froitos poden ser froitos secos e froitos carnosos. Cuarta fase, serminación. A serminación prodúcese cando a semente sae do froito e xusto nese intre comeza a medrar unha nova planta. Mais este feito non sempre se produce, xa que na terra teñen que darse as condicións de humidade e temperatura precisas
para que esa planta medre. Ata aquí a clase de hoxe. Noutro tutorial veremos a reprodución das plantas sen flor. E agora tócache. Investiga. Poderá medrar unha maceira en pleno deserto? Por que? Imos coa solución. Non podería medrar, porque, como sabemos, non se darían as condicións climáticas axeitadas para que a planta se desenvolva correctamente. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!